Ola, eu son Iker García Brega e hoxe vou falar un pouco sobre un libro titulado Iridium, dun autor chamado Francisco Castro. Ben, este libro vai sobre unha rapaza que padece, ten unha enfermedade nos ollos, que esa enfermedade só un 1% da población mundial a ten, é que ten uns ollos dun color distinto, e moi diferentes, colores moi inusuales na vista humana. O título, o libro vai, esta rapaza ten un accidente e iso deixa varios meses en coma. E cando desperta, non ten a mesma mobilidade nin nada, ten que botar anos recuperándose. E deixa de ir á escola durante un tempo. A ela gusta de un rapaz, pero o rapaz é un pouco así rebelde e anda metido en algunhas cousas das drogas. E se queredes saber que pasa con eses dous, leden. Ben, Iria, que é a protagonista do libro, é a miña personaxe favorita, xa que é moi boa persona e ten moita forza de voluntad. E non vos vou dicir porque penso que ten forza de voluntad, porque senón faría o spoiler, así que teelo que ler. Ben, o autor deste libro, como xa dixen ao principio, é Francisco Castro. Francisco Castro naceu en Vigo, no 1966, Galicia. Durante 18 anos foi profesor de filosofía ao tempo que escribía libros. Logo converteuse en editor, mentre seguía escribindo libros. E agora é o director xeral da editorial Galaxia e segue escribindo libros. Eu personalmente este libro gustoume bastante, así que a xente que loite contra as enfermedades estas, eu recomendaría que o leran, que vale moito. Un saúdo.